nada, ven con esta acción simbólica, porque queremos reivindicar una buena conexión de transporte de autobuses de Teis al Hospital Álvaro Cunqueiro. Llevamos meses ya con esta reivindicación, desde el pasado verano, y la verdad, en este momento pues, no tuvimos una respuesta o una solución a esta justa reivindicación. Quiero lembrar que levamos con movilización desde setembro, xa realizamos 6 manifestacións, apresentamos tamén no pasado mes de novembro case 4.000 signaturas recollidas entre os veciños e as veciñas de Teis, e a verdade é que até agora, comenzando xaneiro de 2017, aínda non temos unha solución oficial, non? Hai anuncios, hai declaración de intencións, pero a realidade é que seguimos sin ter unha conexión directa. Nos entendemos que é unha necesidade, é un problema non só de Teis, sino de outros barrios e parroquias, porque así non o teñen que chegar outros veciños e outras veciñas de Vigo. A verdade é que a oferta actual de dúas liñas H1 e H2 que cubren o hospital de autobús urbano son totalmente insuficientes e non cubren as necesidades, obviamente, dos veciños de Teis e de Vigo. Leva unha hora chegar desde Teis até o hospital, hai que coller dous autobuses, e nos, para nós debe ser unha prioridade contar con un bo servizo de autobús cunha boa frecuencia de liñas. Isto agrávase ademais os finais de semana e os festivos, na que o servizo redúcese moito, moito, e, por tanto, a oferta é moi insuficiente. Non? Nos entendemos que debe ser unha prioridade do goberno municipal e, por lo tanto, hai que acometerse a solución, non é dicir que está en escudo, como ten manifestado o alcalde en alguna ocasión. Nós sabemos perfectamente que non hai ningún estudo actualmente realizado por parte do Concello e o feito é que non hai ninguna liña nova nin ningún anuncio concreto de cal vai ser a liña que vai cubrir as necesidades dos veciños e das veciñas de Teis para o hospital. Hoxe estamos aquí neste acto simbólico cunha réplica do autobús. Tamén vamos a presentar unha nova solicitude de entrevista o alcalde e coa concellera de transporte para que nos reciba. Xa non é a primeira vez que realizamos esta solicitude. Agardemos que nesta ocasión o alcalde teña algo de tempo para recibir os veciños e as veciñas de Teis e logo tamén anunciarvos que o vindeiro 17 de xaneiro convocaremos unha nova manifestación, excepto que daqui a ese día, pois por parte do goberno municipal, teñamos algunha resposta concreta, con prazos e con feitos de que indique que vamos a contar con unha liña directa desde Teis ao Hospital Álvaro Cunqueiro ou calquera outra alternativa que poda cubrir, por exemplo, lanzadeiras, que poda cubrir esa necesidade. Gracias.